Unha man representa a Algalia, unha empresa cooperativa radicada en Vigo que traballa sobre todo con algo chamado terceiro sector. Algalia é unha empresa de base cooperativa, somos unha cooperativa e nos dedicamos a traballar para o sector de entidades sen fin de lucro, fundamentalmente. Empecé como traballador de Algalia, pero despois os socios que estaban nese momento pois nos invitaron a outros 3 socios a participar do proxecto e nos incorporamos. Mentras estudiaba a carreira, coñecín a unha entidade, unha asociación juvenil de Vigo, que se chama Bertal, que tiña unha componente de tempo libre, pero tamén unha componente social, e me enganchou un montón. Vamos, foi un tema que me fixo ver a vida dunha maneira tamén alternativa, non? Algalia é un proxecto poliédrico que o que pretende, como di a súa misión, é apoiar e axudar a cumprir a misión no terceiro sector. A economía clásica falaba do sector público e do sector privado. Agora falase tamén de que existe un terceiro sector. Cheguei aquí a este Algalia seducido sobre todo polo proxecto, das cousas que se facían, pero logo tamén porque a decisión sobre as cousas que se facían se tomaban por parte dos socios. Para min foi un tema moi relevante. Tiñamos unha experiencia moi forte no ámbito social, pero estudiamos todos, ou eles, estudiaran tamén administración de empresas. E entonces sempre un pouco o que tivemos foi a chegarnos á realidade do ámbito dos servicios sociais, pero dende a óptica da xestión. Originariamente, cando escollimos, alguén dixo que Algalia era como unha especie de semilleiro. O sea, un sitio onde se colocaban as semillas e podían ir xerminando para logo poder ser empregadas. Despois de moito tal, gustounos, era sonoro e tiña esa acepción e, bueno, non lle dimos moitas voltas. Naquel momento tampouco estábamos para de moitas voltas ou non. Naceu en Santiago de Galia? Non, naceu en Vigo. Despois nos dimos conta de que había 2 rúas en Santiago que tamén se chamaban Algalia, non? Algalia arriba e Algalia abaixo, non? Pouco a pouco moitas asociacións ou fundacións se deron conta de que xa non podían poñer en mans dos voluntarios, pois, a xestión económica e fiscal da súa entidade. E entón, a partir de aí, pues, moi pouco a pouco, nos fomos ocupando pues, un mercado. Os nosos clientes son fundacións, asociacións, confederacións, xente que se dedica ao ámbito do sector non lucrativo e tamén entidades da economía social, centros especiais de emprego, sociedades laborais. Ou sexa, a ver se o comprendemos. O terceiro sector é todo aquilo que non é público, pero tampouco non é privado. Estamos rodeados de centos de exemplos, aínda que non o pareza. Pois que frente ao primeiro sector, que é a administración pública, ao segundo sector, que é a industria e os servicios, a empresa, as sociedades limitadas, as sociedades anónimas, hai un terceiro sector que se chaman as entidades non lucrativas, que non teñen fines de lucro, e que, polo tanto, os seus fines normalmente buscan un interés social, ou cultural, ou deportivo, ou un interés xeral. Nos vendemos fortaleza para os nosos clientes, é dicir, que se organicen ben, que funcionen ben, que teñan aseguradas todas as cousas que teñen que ter ben feitas para que se podan desenvolver como organizacións. Entidades pequenas, entidades moito máis grandes, que probablemente estén en mente de todos nós, non? Pero despois hai moita entidade pequena, non? A Algalia pretende, pois, un pouco chegar a todos, non? Ser máis apoio nas pequenas, digamos, outro tipo de entidade de servicios de outro estilo, nas entidades máis grandes, non? Pero, bueno, entendo que colle ese elenco, pero sí, é un nicho de mercado. Tamén é certo que é un sector moi especializado, non? Normalmente as dolencias máis presentes son unha falta, unha pequena ceguera que lle impiden mirar máis aló dos seus pés, e logo a instrumentalización para que facer ese futuro realidade, non? Non, son empresas, ao final son persoas que se organizan e que teñen un propósito común. O que pasa é que pola maneira que teñen de facer as cousas teñen unhas características especiais e necesitando un coñecemento específico para poder facer as cousas que queren facer, non? En definitiva, son xente que quere facer outro tipo de economía. Unha doenza moi habitual é que de repente lles chega unha carta de Facenda e que pasa aquí? E entonces ese suele ser un bo síntoma polos cales nos chaman. Atopar este singular nicho de mercado foi o primeiro paso para crear Algalia, que, curiosamente, en orixe non era unha cooperativa. Bueno, de feito, de primeiro non foi unha cooperativa, foi unha comunidade de bens, eran un grupo de 8 persoas que querían emprender este proxecto. Das 8 persoas, o proxecto solamente, digamos, a empresa solo tiña capacidade para incorporar 3. E as outras 5 tiñan os seus traballos e entonces aportaban mensualmente unha cantidade para financiar ese proxecto e que os 3 que estaban traballando puderan completar unha nómina digna.
algunhas desas 5 personas gradualmente deixaron os seus traballos e se foron incorporando ao proxecto, e xa entonces no ano 2000 é cando cumplíamos os mínimos da legislación para ser cooperativa, e entón en ese momento damos o salto a ser cooperativa. Compartíamos a filosofía do cooperativismo e realmente a nosa maneira de funcionar, aínda que non fósemos unha cooperativa, xa funcionábamos como unha cooperativa. Había unha asamblea de socios, había un órgano de goberno. O feito de ser en cooperativa proporcionalles a Algalia máis fortaleza, máis resistencia que unha empresa normal. Eu creo que a cooperativa, o feito que haxe unha base importante de xente que é propietaria, fai que poda entender a realidade da situación e o seu nivel de compromiso coa solución é moi alto e non entras nunha dinámica de quenes son os bos, os malos, ou polarizamos os problemas como os xefes cabróns, os traballadores santurróns, non?